Moitas grazas, presidente. Señor Feijóo, como comprenderá, despois da situación que viviu Galiza estes días, resulta imprescindível que vostede dea explicación sobre a xestión da vaga de lumes e as medidas para afrontar esta situación. O país viviu xornadas tráxicas nas que perderon a vida 4 persoas, miles tuveron que ser desaloxadas das súas casas, centos quedaron atrapadas en autoestradas sin saber que facer, hai casas, negocios queimados, en definitiva vivimos unha situación de auténtica emerxencia nacional e o grave é que isto era unha traxedia anunciada. Hai miles de persoas que se sentiron soas, abandonadas, miles indignadas pola falta de medios, pola descoordinación e tamén pola manipulación informativa, igual que no Prestige. Permítame que lle aforre cousas que son obvias. É evidente, ninguén vai discutir que houbo condicións climatolóxicas extremas e que hai que emprende lume. E precisamente por isto resulta máis incomprensible e moito máis irresponsável a actuación do Goberno galego. No medio dunhas secas sen precedentes, cun outono con incendios diarios, cun furacán ás portas de Galiza, vostedes deciden recortar medios. Despiden a case 1000 traballadores do Servizo de Extinción de Incendios e proclama vostede mismo, uns días antes da vaga de incendios, que isto non tería consecuencias porque, dixo literalmente, o risco de incendios na zona atlántica baixou de forma evidente. Supoño que recoñecerá que se equivocou e asumirá a súa responsabilidade. É o mínimo que lle debe ás miles de persoas que saíron á rúa a decir lumes nunca máis, os miles de cidadáns que tiveron medo, as que estiveron soas loitando contra o lume e as persoas que o perderon absolutamente todo. E nesta situación, señor Feijóo, hai dúas alternativas. Hai unha que é a de seguir escondéndose detrás do relato, da teoría do terrorismo incendiario, eludir calquera autocrítica e responsabilidade e seguir coa mesma política forestal destes 30 anos, unha política fracasada e criminal que convertiu Galiza nun polvorín. Pero hai outra opción, a que lle levamos ofrecendo desde hai moito tempo desde o BNG. Dar un cambio á xestión forestal, enterrar o negocio do lume para sustituílo polo negocio da limpeza, da ordenación e da posta en valor do noso monte e a recuperación do medio rural. Señora Pontón, e é máis urxente que nunca, porque o cambio climático, o que se está en xogo é o futuro do noso territorio, pero tamén a seguridade das persoas. E eu agardo que por unha vez non veña aquí a agocharse detrás do pasado nin a manipular a hemeroteca. Mire, señor Feijóo, ten a miña palabra de que o BNG nunca vai utilizar as víctimas dos lumes para facer campaña electoral como fixo vostede. Silencio, por favor. Ten a miña palabra, señora Pontón, señora Pontón. Frágolle e remate, no, perdone, señor presidente, unha dobre proposta. No, silencio, por favor. Transparencia, crear comisión especial. Señora Pontón, perdone un momento. A pregunta. Formula a pregunta, por favor. Silencio. E xa está, é que terminou o seu tempo. Formula a pregunta. Supoño que hoxe hai as mesmas normas que durante todas as sesións, onde vostede ten flexibilidade. Creo que estamos falando dun tema o suficientemente importante como para que non se empece agora a restringir o tempo os portavoces da oposición. Eu quero formularlle dúas propostas ao presidente da Xunta nun contexto de crise e de emerxencia nacional como a que estamos vivindo. Fora do tempo, por favor. Señora Pontón, a pregunta. Nos queremos transparencia, unha comisión especial que estude e investigue a xestión da vaga de lumes e queremos unha segunda cuestión que é importante, actuar. Ten que haber axudas para todo o mundo, ten que haber un plan de regeneración das zonas queimadas e un cambio señora de rumbo Pontón, na política terminou o seu forestal. tempo. Gracias. Terminou o seu tempo. Señor Feijóo, vostede onte non tivo tempo de escoitar a miña intervención e, polo tanto, entendo que non coñeza todo o que dixemos neste pleno. O Bloque Nacionalista Galego claro que pide respeto polos brigadistas, pola xente que está traballando nos lumes. Por eso levamos moitos meses denunciando a precariedade, a falta de medios e a descoordinación. E respeto por este país, señor Feijóo, é empezar por disculparse polos erros.
Onte aquí díxose que había medios suficientes para enfrentar a loita contra os lumes. E non é certo. E vostede, 3 días antes de que empezara a vaga de lumes, díxonos que non había ningún problema por o despido de unha parte importante do servicio de extinción. E despois tiveron que readmitilo correndo porque efectivamente era un problema e era unha decisión temeraria a que adoptou o Goberno. E queremos saber quen é responsable desa decisión, porque seguramente por intentar aforrar uns poucos cartos acabamos gastando miles e miles de millóns de euros en extinguir uns incendios e con uns danos materiais, humanos e económicos que son absolutamente desoladores. E desde logo, señor Feijóo, respeto é non botarlle a culpa aos demais de situacións nas que o Goberno ten unha responsabilidade. E lémbrolle que é a súa obriga marcada polo Estatuto de Autonomía de Galiza responder politicamente ante este Parlamento. Nós hoxe non chegamos aquí con propostas sin ter advertido de nada. Todo o contrario, señor Feijóo. Eu mesma, despois do que pasou coa vaga de lumes en Portugal, enviélle unha carta a vostede na que lle pedía unha reunión para que faláramos sobre o problema que había no noso país, que queríamos sentarnos a falar sobre a falta de medidas de prevención, sobre a necesidade de cambiar un modelo forestal que claramente está ao servizo de ENCE e frear o despoboamento e o abandono non só do noso rural, tamén estamos vendo que dos parques naturais, porque non estaba a situación en boas condicións e sabíamos que había unha situación preocupante. Vostede, señor Feijóo, nin tan sequera se molestou en contestar. Non se molestou en contestar ante unha oferta sinceira de diálogo para poder cambiar as cousas e que neste país non sigamos repetindo R que R un grave problema. Eu insisto, creo que hoxe sería importante que houbera recoñecemento dos erros, compromiso de que vai haber unha comisión especial de estudo que investigue o que pasou durante a vaga de lumes, que nos permita que os erros que se cometeron non se volvan a repetir, porque non queremos lumes nunca máis no noso país. Gracias. E, señor Feijóo, é necesario que haxa un compromiso con axudas maior, porque non só están afectadas vivendas, tamén están afectadas negocios, propiedades públicas de concellos que non teñen recursos económicos. E, desde logo, hai que cambiar a política forestal, hai que darlle un cambio de rumbo, porque sin iso será imposible que podamos facer frente nin a ataques incendiarios nin ao cambio. Gracias, señora Pontón. Gracias.